Se queres viaxar, non o penses máis. Zafiro Tours é a túa opción. Estamos en Salvador de Madariaga 47, A Coruña, zona Elviño. Podes chamarnos ao 981 29 0099 e informarte sen compromiso. A Cova Céltica, a túa taberna galega no centro da Coruña. Cervexa, licores e música, na Rúa do Orzán, 82. Aí vai Carolina, deixala pasar, vai pra Repichoca. A Repichoca, música galega ao vivo en Orillamar 13.